Traxes está composto, bueno, con os zapatos, as medias, que son de caixa normalmente, bueno, nos encontramos ali. O pantalón, que é o que máis pesa, que leva 220 pompós, son de algodón. E despois, bueno, que é a chaqueta e as chocas, claro está. E o que máis traballo dá facer, pois, é a careta. O traballo da careta é o que máis chollo dá. E, bueno, non sei moito máis que decir porque xa explicou aí todo no vídeo. E, bueno, o que é o cigarrón din que ven do Castillo de Monterrey, que eran cobradores de impuestos. Outros din que eran os que iban a levantar a caza. Pero normalmente o que máis dicen é iso, que era un cobrador de impuestos, que normalmente salía do alto castillo e para que a xente se fora asustando, pois levaba as chocas postas facendo ruido por ali para baixo, que é todo desde o alto. E entonces, según iban sentindo baixar o ruido das chocas, xa iban dicindo, bueno, este ven a cobrar. E o que non pagaba, claro está, que lle atizaba. E, bueno, non sei se explicar xa o da careta. Sí, despois vamos a falar da máscara. Sí. Pero creo que é unha boa oportunidade agora que estás aquí, que está Benito, creo que estás multa en Cigarrón cando... Eu son Cigarrón, non son estudiado no Cigarrón. Por si lle queredes preguntar. A mí me chama a atención o tema da pelica. É certo que moitas das máscaras ou tortes que van pelica, por exemplo, de can. Sí. De can, isto normalmente era o que é a piel dun conexo, dunha lebre. De can, agora a miña, por exemplo, leva dun reposo. Pero normalmente leva o de can ou de gato, que as cosía. Outras, a maioría agora son sintéticas, se ves esas por aí son sintéticas. Porque non hai pieles suficientes para poñerme. O pañuelo regaláballo a novia, normalmente, era quen yo cosía e quen yo facía. E, bueno, non moito máis, se queredes preguntar. Por que son 222? É unha casualidade? Sí. Os meus, polo menos, os que facemos nós, levan 220 pompos. Todos? Todos, sí. Bastantes noites pasamos dando ellos pompos, facendo pompos. Para cantas horas se leva despois? Depende. Poder poñer a mañán e quitalo a noite ou a tarde, depende da forma que teño. Normalmente se entrena antes de... Nos, por exemplo, hai xente que se opón o día 1 de xaneiro, cando acaba a fin de ano, esa noite se poñen as chocas. Sí, normalmente xa se poñen as chocas e xa se sale correndo por o pueblo. En varios grupos, non? Sales en varios grupos. E despois se vai entrenando hasta o día do carnaval prácticamente todos os días. Empezase nos viernes, casi todos os viernes, pero normalmente a correr sales todos os días. Para ese día poder aguantar. A conservación non é fácil, non? Porque é moi manchadizo o traxe para o inverno e para as festas de Antroido que son bastante... Sí, que normalmente mantén. Normalmente o cigarrón xa non se lle toca ni se pode manchar con nada. Ni nadie, porque ali botamos fariña, en Laza botamos formigas, pero nunca verás que lle bote un cigarrón nin formigas, nin fariña, nin agua, nin nada. Sí, é traballoso porque para lavalo hai que desmontalo. Hai que desmontalo todo,
porque como leva por aquí, como se chama? Bueno, se pode desceñir o terciopelo, estiña, entonces se desmonta e se volven a montar. E unha vez que acabamos agora o entroide e tal, o que si facemos é, un por un, metemos un papel e os cerramos, para que po ano, cando se abran, estén todos... Pasas unha noite envolvendo aí pompos bastante tempo. Os pompos os facedes vos? Sí. O que está feito facémoslo todo nós. Home, as tintas non que se compran. Pero todo o que son os pompós, isto de aquí de adentro, unha máquina que fixo meu irmán que a viu non sei onde, el fixo unha máquina pequeniña para facer estes entrelazados que leva por aquí. E si, bueno, ten bastante traballo, bastante. O que pasa é que facendo, pois se che queda ao teu gusto. Ali en Verín, antes cada un facía o traxe como quería e tal, desde fai uns anos fixos un obradoiro de cigarrón que empeza por o mes de noviembre ou así. Entonces, bueno, te apuntas ali, a máis pagas pouquiño, creo que son 20 euros ou así, e che enseñan a facer o traxe e a careta. E que cando sales dali, prácticamente, pois, home, con axuda e tal, si se fai o traxe. Quanto suele costar un traxe? De 1000 euros para Dios. Un que trouxeis outro día, que xa eu comentaba aquí, que ao final non o puxemos, bueno, é un pouco máis pequeno que este, porque é da miña filla. Nos fixemos o que foi todos os pompós, iban cortadas a chaqueta máis o pantalón, o que foi a costureira foi montalo e poñer as tintas, nos cobraron 600 euros. Así que normalmente 2000 e pico pasa, máis as chocas que costan sobre 400 euros, a careta pasa dos 400 euros se a compras, e despois, bueno, unhas medias destas pois son 50 ou 60 euros o que costa, que non se encontras tampouco en todos os sitios. Pois bueno, mira, calquera pode solución, non? Calquera pode ser, que o sintas igual. Sí. Es un traxe. Un colectivo ou... Non. Non sei. Podes salir. De feito, salen moita xente, cigarros, mellor hai poucos. Mulleres? Sí, salen. Antes, antiguamente, non salían, pero fai uns cantos, sabes? Dicen que non salían, que ao parecer había algúns que se vestían igual que non os conocían. Pero, agora de un tempo para aquí, si hai moitas mulleres. E o que che dicía, que un cigarrón, nos, por exemplo, cando vas poñer o traxe, parece que che ferva a sangre, xa estás poñendo, estás eléctrico. Pois moi ben. Non, ainda non marches. Non. Vi no vídeo que levaban reloxo, os cigarróns. Non debería. Non, veis, todo cousas de... Non se debería. Non se debería, non? Eso. Desde a Asociación do Cigarrón, era o que pasaba, por exemplo, en Verín, que era o que lle comentaba antes a Miguel, que hai agora unha xente que está encontrada ca asociación, porque resulta que a asociación propuxo dir máis ou menos todos igual. De feito, antes vías un desfile e ao mellor vías un correndo con tenis. Hoxe en día non pasa, porque hoxe en día vai un en tenis ou uns zapatos marróns ou unha cousa así, e calquera un cigarrón lle vai chamar a atención e vai dicir, oye, así non vai. E hai agora unha pandilla nova que non, queren salir como eles queiran. De feito, nos salimos sempre con estas medias, enlazan, meten unhas medias de colores por dentro. E de feito, este ano ali en Verín hubo unha pandilla de chavaladas que fixeron unhas medias de panty normales, negras, de colores, que non está ben, pero bueno. Por iso, desde a asociación o que se fixo foi porque máis ou menos fora todo o mundo igual. De feito, mellorou muchísimo atrás, por eso mismo. Mira unha pregunta, nós, os que somos analfabetos neste mundo da traxe, como diferenciáis un cigarrón dun felo, dun periqueiro? Dun felo se diferencia porque... Un felo, por exemplo, é esa foto que tendes aí, para que
aquela do medio. O cigarrón normalmente vai planchado, ten que ir planchado. Os periqueiros van igual. Os felos normalmente van de outra maneira, levan un bastón, nos levamos con zamada. E os periqueiros, que sempre estamos ca polémica, eles son millores, non somos millores, pero bueno, ao final ven sendo o mismo, porque de feito os periqueiros non salen sobre enlaza, porque tú velos o martes ou millor tal e velos corren en perica, entendes? Que normalmente se distingue moito por o rollo de eles meten unhas millas de colores por dentro, pero despois no demais. Como lle chamas aquel traxe que temos ali? Zarramancalleiro, esos son da zona de Cualedro. É o mismo, pero diferente. Formas de correr, formas de tal. Claro, porque despois non só a traxe, a forma de interactuar. Claro, claro. Es que sempre tal. Normalmente o cigarrón é o que implanta a lei. Por onde pase, ten que apartar todo o mundo, home, non lle vas dando a todo o mundo, non? A alguén, pois, lle das, normalmente lle das, pois, non o vas a lastimar, enlazas e o fan. Se son un pouquinho máis... Que é máis antigo, o cigarrón ou a pantalla? Eso sí que non sei. Non sei. Pero quizás é o cigarrón, De que século é o cigarrón? Si será do 16, creo, algo así. Sí, porque na televisión, na TVG, dixeron que tiña connotacións mexicanas, ou non sei que. Terá. Sí, porque hai por un montón de sitios parecidos. É que, por exemplo, na zona de Ourense ves un montón de diferentes, vale? Normalmente é madeira de amieiro que chamamos nós, ou ameneiro, ou vido, que hai moito ao lado dos ríos, non sei se saben cales son, cales o amieiro, Nós o que facemos é cortala, bueno, as medidas, eu non teño nin idea, claro está, e o que facemos é cocelas, metémolas nun pote, a ferver ali un montón de horas, e debe ser que lle desaparece toda a savia e tal, que bueno, pesa, así pesa, pero bueno. Bueno, non moito. Kilo e medio. Perde moito peso, non, pero perde muchísimo peso, claro está. Unha vez que acaba aí, e despois era o que contaba aí, claro, levo as medidas que levo aí, e o último que lle facemos, sí, é a nariz, que hai veces que estás acabando e rompe, e ahora ve o traballo todo. Sí, é o que máis traballo dá, o máis problemático sempre é a nariz. Nos, por exemplo, no Obradoiro pois temos un... Aí traballaba, nós temos xa apropiado un burato ali, metemos, entonces traballa así que se mova nada. Non hai que usar, claro, en vez de estar ali que a podes mover ou retorcer, entonces pode romper. Nós o que temos, acoplámola ali, e bueno, se traballa ali hasta que se vacíe. E bueno, non sei se... Vamos pasando a primeira fase do elemento, así que notando a diferencia de peso. Sí, bueno, vai perdendo muchísimo peso. Desde aí hasta... Eso que este ainda pesa, porque... Parece máis pesado. Sí, é que depende da madeira, pero bueno, hai, por exemplo, aquela careta pesa muchísimo menos que a esa. E aquela que está lá, que é a última que fixemos, igual, pesa muchísimo, esta pesa moito máis que aquelas. Preguntan, Beni, aparte, como se suxeita a careta, como é a estrutura. Enseñamos unha aí agora. Enseñamos esta, sacamos esta. Aquí leva... A ver se podedes ver. Aquí detrás, bueno, aquí leva dous trozos de cuero, que normalmente é a medida para que non se che mova. Se mete contra aquí e contra aquí, e se lle vai aumentando máis ou menos, pois para que non se mova. E unha vez que lle poñemos isto, pois facemos unha especie dun sombreiro, dunha visera, para acoplala ben na cabeza, e que cando corras
pois que non se che vai movendo e che caigo, a teñas que ir agarrando. Eu, de feito, a poño, podes correr todo o día que non se me move da cabeza para nada. É unha... bueno, leva aí, nos chamamos de badana, que é a badana das vacas, esta que leva aquí, que é máis blandiña. E, bueno, eso é unha... chega aí, non, acoplas na cabeza e xa non se move para nada. Despois, bueno, as pieles que se lle metían e tal, si querendes tocala, mellor non que se levanten e que a toque. Que a toque por si pode caer. Pode caer e non. O fetichismo Si as cousas. mellor que... Si, pero mellor que ansiedade. sí, estes son complementos que se lle metían. Antes levaba a piel dun can ou de gato, era máis ben. Isto é unha cousa tremenda. Este se ten uns poucos anos, Dedes non tocar. Tanto pode levar todo o proceso en dirección que podes facer unha zona. leva. Os demás Non che sei decir xusto que, pero leva bastantes días, porque o que eu traballo de quitarlle solo isto, entre lixa e tal, leva. Pois pintadas o lío este que leva ali. E despois, bueno, si, pintarlle o dibuixo, normalmente son animales. O bo que ten isto é que isto está tan vivo como facer o caldo na casa. Quero dicir, é unha cousa normal, non é exactamente unha virguería que se lle dá un... Non, é unha cousa que se leva, que está tan viva como calquera outra parte da atención. Por eso a fan prácticamente fan todo o que se pode fan con eles, non? Están sempre, ainda que non o fagan, están pendientes que controlan completamente os procesos. No fondo sale de cada un dos que se Bueno, calquer rapaz pequeno dali dun cigarrón e lle preguntas e che dice o proceso. Saben, non? Perfectamente igual que saben. Casi se estudia na escuela. Sí, prácticamente. É unha cousa que está completamente normalizada, ou é unha cousa, como facerse un bocadillo na casa, só que é máis complexo, pero que é esa categoría, digamos, de normalización, non? Que soa interesante. E o tema dos motivos é un asunto, bueno, que aquí se me algún nome. O tema dos motivos é tamén moi curioso. Por exemplo, esas fotos que vendes aí, que pasan un pouco desapercibidas, son algunhas das fotos máis antiguas que se conservan deste tipo de máscara, non? E vendes que os motivos son modernistas. Esas plantillas existen todavía en realidade, e algunhas desas caretas existen, están aí tres, unha está no Museo do Traxe en Madrid, porque a comprou Taboada Chivite, que non lembro que museo en Galicia, e esos fondos foron a parar ao Museo do Traxe que está en Madrid. Álvaro ten unha tamén. Ten unha tamén. Pois unha está no Museo do Pobo Galego, que é a da muller, me parece. Outra, a da Lúa, non sei onde está. Outra está no Museo do Traxe de Madrid e outra está nunha colección particular en Pepín, das tres máis antiguas. Unha parecida desas ten. Sí, bueno, entón, esas plantillas teñen unha cousa curiosa, porque fixas un home que se chamaba Celso, de Nocedo, hai 100 anos ou así aproximadamente, marchou para Cuba, e marchou co que fixo as fotos, que o que fixo as fotos en realidad marchou de gaiteiro, e volveu tamén de retratista. E ao volveron ao Celso, regresaron ao Celso, máis o retratista de Matamá de Ourense, o Matamá de Ourense, e volveron ca inspiración modernista. De feito, a que está no traxe, no Museo do Traxe en Madrid, o que ten como símbolo, para que vexades como vai isto, é un barco de vapor ca bandeira republicana. Que cada un lle pon o que quere, sempre foi máis ou menos así, non? O asunto dos motivos é persoal e intransferible. Sí, normalmente. Hai caras de muller, como vemos aí, desa época, estilábanse moito, porque desas plantillas conservanse bastantes na casa deste Celso. Son plantillas en papel para poder facer estes dibuixos que se usaban nesa época.